Que é exactamente Mondigo Beneficia? Ti preguntas? RDG responde. A política eólica de RDG consta de 4 puntos básicos. Descontos directos na factura da luz para fogares. Enerxía a prezos competitivos e estables para as empresas. Diálogo constante coa veciñanza e cos concellos e a apertura da propiedade dos parques á participación directa dos municipios. E que o 100% da enerxía producida en Galicia repercuta en Galicia. Esta nova maneira de facer as cousas podemos aplicala por primeira vez en Barreiros, Trabada e Ribadeo a través do programa Mondigo Beneficia. No futuro iremos estendendo a outros concellos onde teñamos instalacións e a outros recursos naturais, enerxía solar, hidráulica, minería. Como podes acceder ti a Mondigo Beneficia se vives na zona? Na web rdgmondigo.gal podes acceder ás condicións e iniciar a tramitación da túa bonificación do 80% do consumo eléctrico. Ademais, habilitamos un servicio de atención presencial para facilitar acceso aos descontos. Podes consultar horarios e lugares nas nosas redes sociais. Mondigo Beneficia é o comezo dunha nova eólica, a eólica que te beneficia.